Presentouse unha nova edición do Buxiganga, en Xabandez, o programa co que a Deputación achega o teatro a toda a provincia, especialmente aos veciños do rural. Arranca este sábado, 30 de xuño, e remata o 25 de novembro. Nestes 5 meses haberá un total de 109 actuacións en 50 concellos. Desde o organismo provincial anímase os lucenses a que acudan a estas representacións. A que desfruten do altísimo nivel que temos en teatro afeccionado na provincia de Lugo e ao longo do que queda de ano para disfrutar de actuacións que levan contidos ben diferentes. Fundamental a implicación dos actores e actrices afeccionados. Aquí vemos unha pequena representación dos que participaron o ano pasado. Ye que no Buxiganga 2018 actuarán 400 actores de 40 compañías de teatro afeccionado. Para a Deputación de Lugo este é un programa máis que consolidado que non vamos a deixar de apoiar porque precisamente o teatro afeccionado é a cuna para que logo xurdan os verdadeiros actores profesionais, pero non só para eso, sino tamén para o desenvolvemento persoal dos que participan nestas artes escénicas. Na edición de 2017 houve representacións teatrais en 44 localidades da provincia.